Escolas de Idiomas de Galicia están hoxe de folga contra o recorte no número de profesores. O paro foi convocado por todas as organizacións sindicais e pretende exigir a retirada dunha circular enviada pola Xunta. A folga, que se repetirá tamén mañán, implica que non se poidan celebrar moitos dos exames de setembro que estaban previstos para estas datas. O motivo desta protesta é, segundo o profesorado e os sindicatos, que a aplicación desta circular suporía a diminución da calidade do ensino e a perda do 30% dos postos de traballo. Xa de entrada provocou a supresión de 35 postos docentes para este curso que entra nas escolas de idiomas. Vai supoñer que perda a diversificación a oferta de cursos das escolas de idiomas, que nos últimos anos se ampliara enormemente. Vai supoñer que moitos alumnos non van poder optar a cursos nos horarios que máis lles interesan. Por culpa da circular 5/2009. A folga está convocada por todos os sindicatos para protestar pola nova circular da Xunta que regula as escolas de idiomas. Din que cada profesor pasa a dar clase a 4 grupos en vez de a 3 e que isto suporá a eliminación de máis de 30 postos de traballo. Incluso vai supoñer que moitas clases de apoio non se podan dar nas escolas. Eso é, a nosa preocupación é que aumentar a nosa carga lectiva perxudícase a calidade. Folga tanto o seguimento de onte como de hoxe, non? Sobrepasa o 90%, podemos decir que case a totalidade do profesorado está en folga, que evidentemente non se realizaron os exames e que, polo tanto, en consecuencia, o lógico é normal e que a Consellería rectifique, mude de posición, suspenda, retire o que é a circular e que siga en vixencia a circular que había hasta este momento sin ningún tipo de problema que fora negociada no seu día, non? O lógico é normal eso, o sensato é eso, a non ser que, ademais de a se teña de costa non só o profesorado, senón que máis momento non teña en consideración a calidade do ensino. E tamén temos que decir que si é sumamente grave, pensamos nós, non só lamentable, senón que ben grave, son as declaracións que fixo o director xeral de Educación, ni máis ni menos que da Educación como a profesional, no cal unha vez máis minteu moi descaradamente. No? Primeiro porque neste momento hai máis de 35 profesores que van ser suprimidos das escolas oficiales de idiomas. Segundo, porque evidentemente este profesorado non imparte 13 horas e media, como di o señor director xeral, sabe moi ben, ten unha carga lectiva igual que o resto do profesorado de secundario. 8 horas lectivas, das 27 horas e media que é o seu horario laboral, e 27 horas e media do seu horario laboral ten 30 horas de permanencia e de atención ao centro, e desas 30 de permanencia e de atención ao centro ten 18 horas períodos lectivos, como ten, evidentemente, o resto do profesorado. Por tanto, está mentindo descaradamente. É impropio de un señor que é un director xeral de educación que realmente manipule, transverse e minta cara a opinión pública. Pero, por outro lado, é moito máis grave ainda que non estea ni siquiera en disposición, xa non ni siquiera a negociar, senón ni se sentar ni escoitar os representantes legítimos do profesorado. É dicir, aplicouse unha circular sin ningún tipo de negociación, impúsose un período de verán, negouse máis ou menos a escoitar a súa negociación sindical e ten a cara dura de salir cara a opinión pública con mentiras tras mentiras. Por tanto, é un propio director xeral que realmente eu creo que estaría calquer sitio mellor que ocupando o cargo que está neste momento. E só dicir unha cuestión. Evidentemente, valoraremos unha vez que dos días de folga
Foi unha folga, como dicimos, importante, con un seguimento, podemos decir, case da totalidade. Cales son as accións que vamos levar a cabo? Ainda así, agardamos que por unha vez se impone a sensatez e que realmente a Consellería de Educación se veña a retirar a circular que siga en vixencia a do ano 2004, por certo, negociada con un goberno do Partido Popular, e que en todo caso será no contexto da negociación dos futuros regulamentos orgánicos dos centros, donde se considera ter que facer unha proposta por encima da mesa. A consellería non fala o noso idioma.